Benvidos, amigos, a esta viaxe pola historia da música en Galicia. Atopámonos no ano 1898 e hai tensión. Hai unha tensión moi forte entre Galicia e Cuba que vai derivar na famosa Guerra de Cuba. A perla do Caribe, a súa capital Habana, que foi fundada por un galego precisamente, o noiés Sebastián do Campo, e que tantos amores produxo entre cubanos e galegos. Pero non é este o momento, amigos, non é este o intre. Hai tensión e vaise producir a guerra. Por eso, miles de mozos galegos atópanse no peirao dispostos a dar o salto a outra banda do mar. Pero esta vez non van buscando fortuna. Esta vez non van buscando siquera o cariño de mulatas extraordinarias. Esta vez van na procura de un futuro incerto. Por eso, amigos, estamos todos aquí para que a despedida sexa máis doce. E entre vaguas e abrazos sonará tamén a música como sonaba daquela. Por eso atópase con nós a banda de música Escola Naval Militar de Marín que vai a interpretar o pasodoble Los Voluntarios. Amigos, estamos en 1898, nun peirao calquera. Miles de mozos galegos van para a Guerra de Cuba e a música sona así. Gracias amigos por acompañarnos nesta deliciosa viaxe. Esperamos veros a bordo de novo o venres que ven e dende o século XIX ao século XX.